Unha vez para acompañar nunha nova presentación do Eido Cultural. Neste caso, pois, nada máis e nada menos que presentamos o Entroido e a Festa da Cachucha despois dunhos anos que nos impediron que transcurrira pois, a celebración con normalidade. Pois, a verdade que volvemos con moitas ganas, moita xente na rúa tamén, pois xa lle tiña ganas a poder disfrutar pois, libremente desta festa, e tamén, pois, sobre todo, as comparsas con quenes xa estuvemos reunidos nestes días atrás, pois tamén manifestaron que teñen moitas ganas de volver a disfrutar desta festa tan tradicional. A programación comeza, como todos os anos, con unha audición da Escola de Música do Conservatorio Municipal, que será o martes 14 ás 8 horas, ás 20 horas, no Auditorio Municipal Manuel María. E despois xa, que é a programación de rúa, comeza co Venres 17 xa, Cacharanga CLK, vai haber bastante música de rúa, que tamén era unha petición que nos facía a xente, e penso que as rúas van a estar moi animadas.